Temos agora un trapecio. Temos que este é a súa base maior, este é a súa base menor e este é a altura. Un trapecio vedes que ten dous lados paralelos e outros dous que non o son. Vale, para ver de onde sai a fórmula da área do trapecio, imos facer unha simetría axial, unha simetría central, perdón. Primeiro imos localizar o punto medio deste segmento, que vai a ser o centro da nosa simetría central, e agora imos facer o simétrico deste trapecio con respecto a este punto. Como vedes, temos agora a nova figura completa é un romboide. A área do romboide era base por altura. Cal é a base deste romboide? Pois é a base maior do trapecio máis a base menor do trapecio, que coincide este lado de aquí con este de aquí, xa que é o mesmo trapecio. Entón, a área deste romboide, como podedes ver, é base maior máis base menor do trapecio. E a altura coincide coa do trapecio. Como ocupa o doble, a área vai nos a quedar como base maior do trapecio máis base menor. Isto vamos a poñelo entre paréntesis, porque todo isto hai que multiplicalo pola altura, que sería a área do romboide. E agora, como a do trapecio é a mitade, dividimos entre 2. E aí temos a área do noso trapecio.